A navalla é unha das especies que se poden atopar na lonxa de Ribeira. Este bivalvo está a levar un prezo medio de 16 euros o quilo. A inicios de mes arrancou a campaña do libre marisqueo e o fixo con boas cifras. Sen embargo, os profesionais non agardan que a extracción se alongue moito no tempo pola escaseza de recursos nos bancos, polo que hai alternativas ás que poden acudir os mariscadores. Ainda siga habendo navalla, a xente empezará a repartirse así que empece a flaquear as pescas no libre marisqueo. Algo que beneficia o sector e a súa actividade. En dúbida que se está a xente repartida, o recurso alóngase un pouco máis a campaña, por así decirlo. Unha das especies que máis está a comercializar é a navalla, que rexistra un bo valor en primeira venta. A navalla ahora mismo está comprando as fábricas, que é moi boa noticia para todos nós. Está entre os 25 e os 16 euros, que está moi ben. E unha das sorpresas do mercado para ben está ser o carneiro, que se revalorizou. O carneiro grande ahora vai a 22 euros, na miña vida cousa tal vin, a 22 euros o carneiro grande, que tamén está moi ben, por certo, e a 13 o da medida. No que vai de mes, a lonxa de Ribeira comercializou 10.279 kilos de navalla, polos que se obtiveron 164.704 euros, mentres que de carneiro poxáronse 221 kilos, que xeraron case 3.000 euros.